5 días despois de que o presidente da Mancomunidade do Salnés asegurase isto do goberno de Vilagarcía por mor da súa proposta do transporte metropolitano. Despois de destrozar todo, quieren ver si vampirizan Cambados, Vilanova, a Illa, Ribadumia, lo que pillen. Hoxe o alcalde de Vilagarcía saiu en defensa da creación dunha área de transporte encabezada polo seu municipio. Di Alberto Varela que a súa proposta busca mellorar o transporte en toda a comarca, non só en Vilagarcía. Mellores traxectos, con máis frecuencia de liñas, con axeitadas, por suposto, as necesidades de cada un dos concellos e dos veciños, con precios reducidos, e porque se falaba no seu momento desa cabeceira de comarca que parece que o complicado que produce ampollas neste asunto, pois porque se fala de Vilagarcía, porque dende logo isto ten que estar vinculado á intermodalidade. Segundo apunta Edil de Mobilidade de Vilagarcía, a creación desta área beneficiaría a outras zonas, mesmo a concellos como Caldas ou os do sur do Barbanza. O obxectivo noso é que non Vilagarcía, sino en toda a comarca e máis alá da comarca, goce dese transporte, que por fin comece con ese transporte colectivo que creo que todos necesitamos porque é urxente. A creación dun área de transporte metropolitano parte do plan de transporte da Xunta. Salienta o rexedor que en Galicia xa hai 5 en cidades como A Coruña, Ferrol ou Lugo, implicando a 68 concellos. Varela recoñece estar sorprendido que teña que ser el, malia a súa cor política, o que teña que defender o modelo ideado pola Xunta. Podemos chegar á paradoxa de que os que estemos defendendo o plan de transporte metropolitano que intenta sacar a Xunta de Galicia adiante, sexamos o goberno de Vilagarcía. E carga contra os populares do Salnés por querer sacar tallada política deste asunto. O PP, dende logo, está en campaña electoral. Están tratando de politizar este tema totalmente. O rexedor tamén criticou a decisión do presidente da Mancomunidade de levar a proposta a Vilagarcía ao pleno do organismo comarcal. Di que é algo precipitado e que en tal caso o xusto sería levar tamén a votación a outra proposta, a que defende Gonzalo Durán, que pasaría pola xestión directa do servizo a través dunha UTE.